Foi un partido duro porque o equipo a selección de Extremadura era moi dura, pero supimos leválo adiante nos explicaron como tiñamos que facer e con esas pautas supimos levar o partido adiante. Eu desde o principio sempre tiña esperanzas a ver como queda o partido do domingo e se podemos clasificar. Estamos calmados porque aún queda un partido que non sabemos como pode ser e temos que ter calma e se podemos clasificar, clasificamos e xa montamos a festa. Era o que tiñamos que facer, non? Sabíamos que era importante ganar o primeiro partido, estábamos todos concentrados nese traballo, tamén sabíamos que no caso de gañar, pois que teníamos que buscar unha diferencia de goles, a verdade é que, bueno, saiu todo de cara, xa nos comezou do partido xa nos pusemos por diante moi cedo, e a verdade é que eso, bueno, deu-nos bastante tranquilidade de cara un pouco a poder dominar o partido, non? Inda así, creo que a nivel colectivo creo que podemos dar bastante máis do que dimos hoxe, pero bueno, a verdade que non se pode pedir nada máis aos rapaces, non? Mira, nós sabemos que non está na nosa man, de cara de momento temos opcións, que era o que buscábamos, chegar ao último partido con opcións de poder meternos, o noso traballo é obligar a que o resto teñan que ganar os seus partidos, entón esta competición é complicada, é fácil que os equipos erren e perdan puntos, nós temos que facer o noso traballo e obligar o que o resto gañen. Entón o domingo temos outro partido que hai que preparar, que non podemos restarlle importancia, e despois pois xa veremos que é o que pasa.